A Xunta de Persoal do Hospital do Salnés buscou alianza cos alcaldes da área sanitaria para defender o centro do anteproxecto de lei que quere levar adiante a Xunta, unha proposta que aseguran é un paso máis na privatización da sanidade pública. Todo poden ser suposicións, hai algunhas cousas que poden quedar claras. Non se pode pretender utilizar a sanidade como un motor de desenvolvemento económico para Galicia, porque a sanidade non é para gañar cartos, a sanidade é para atender os usuarios e de maneira pública e gratuita. Ao encontro acudiron os rexedores de Vilagarcía, Cambados e Illa de Arousa, ademais dun edil do Concello de Ribadumia. Catoira non puido asistir por problemas de axenda, o mesmo motivo co que desculpou a súa ausencia o alcalde de Vilanova. É totalmente pernicioso para os servicios sanitarios da nosa comarca, dos 6 concellos que estamos dentro da área sanitaria do Salnés, os nosos veciños, se isto sigue adiante, que temos claro que se van a ver moi prexudicados na súa asistencia sanitaria. Un dos primeiros pasos será elaborar unha moción conxunta para levar os plenos de todos os concellos que forman parte da área sanitaria do Salnés. Tamén apostan pola mobilización social. Formar unha moción conxunta que se vai a ser levada aos plenos de todos os concellos para ser aprobado e así facer un pouco de unión entre todos os concellos, entre todos os veciños e veciñas que, xa digo, primeiramente van a ser os máis perxudicados. De que convertir o Hospital de Salnés nun ambulatorio, eso que non llevamos a permitir. Pero estou convencido que se a Xunta de Galicia sigue con esa intención de levar adiante este anteproxecto de lei, non o vai a poder facer, porque a mobilización social de todos os veciños desta zona estou convencido que vai a ser tan grande que van a sair defendendo o noso Hospital do Salnés, defendendo a nosa sanidade pública, que van a ter que dar marcha atrás. De feito, a Xunta de Persoal pon a disposición dos veciños que o desexen un texto tipo para presentar suxestións. Quitan este anteproxecto de lei que é o día 2 de agosto e con un tempo de facer suxestións só hasta o 17 deste mes. Entendemos que eso non é unha boa práctica e non é transparencia. O vindeiro xoves a Xunta de Persoal manterá un encontro con concelleiros de outros grupos políticos e cos sindicatos. Tamén buscarán unha folla de ruta común coas áreas sanitarias de Monforte, Burela e O Barco, as outras afectadas polo anteproxecto.